Hoxe comezamos a última fase da desescalada aquí en Galicia e podemos desprazarnos entre as 4 provincias e realizar máis actividades de lecer. Podemos, despois do pasado mes de marzo, movernos libremente entre as 4 provincias galegas. Despedímonos tamén xa das franxas horarias. Pasamos o 75% do aforo nas terrazas e poderemos consumir nas barras dos bares e restaurantes. Neste momento, síntome ben por a situación que hai, que creo que vai a mellor, e aparte deso, pois xa tiñamos necesidade de estar tranquilos nunha barra ou compartindo cos amigos, polo menos. Poderán congregarse ata 800 persoas en espectáculos ao aire libre nos pechados, cines, concertos e teatros ata un 50% do aforo. Os comercios e os postos dos mercadillos poderán ocuparse ata o 50%. Amplíanse tamén as reunións de familiares e amigos ata 20 persoas. Tamén poderán facerse campamentos de verán con grupos de ata 10 nenos. O aforo dos lugares de culto amplíase ata o 75%. Poderán asistir a bodas 150 persoas se son ao aire libre e 75 en lugares pechados, sempre que non se supere o 75% do aforo do recinto. Os velatorios poderán ter ata un máximo de 50 persoas se son ao aire libre e 25 se se celebran no interior. En todo caso, continuaránse mantendo as medidas de hixiene e distanciamento social e a etiqueta respiratoria.